As festas de fin de ano deixaron un sabor amargo para moitos bares locais. Cada vez máis xente elixe locais pechados, como carpas ou restaurantes con packs completos, o que fai que moitos bares se replantexen pechar para esta celebración. As festas de fin de ano non foron como en anos anteriores. A afluencia de xente aos bares de hostalería foi notablemente máis baixa, algo que xa se observa como unha tendencia en aumento. A xente está elixindo cada vez máis outro tipo de locais, como restaurantes con todo incluído ou as carpas de celebracións. A responsable de 2 locais de hostalería de Ribeira explicou que a afluencia foi moito máis tranquila, especialmente no caso dos bares. Pois, a ver, eu polo que me comentou os compañeiros e demais, non hubo xente, como estes últimos anos está pasando, pois parece ser que cada vez fin de ano no que é nos nosos locales pois é un poquinho máis tranquilo. A xente na carpa si había xente, pero claro, é un perfil un pouco máis xoven e os locales pois teremos que tomar a decisión de pechar en fin de ano. A comodidade de non ter que sair á rúa sumada ao frío habitual destas datas fai que os eventos en espazos pechados sexan unha opción cada vez máis atractiva para moitos. Abrín este ano en fin de ano porque os meus clientes me dixeron que se abría viñan, e eu abrín porque se veñen eles abrolles, pero non tuven a nadie, ni un solo cliente que non conocera. Quero dicir, os que estuveron foron porque viñeron a propósito, non era, sabes, non era porque iban a salir ou porque tal, non, eles viñeron aquí e nada máis. A responsable tamén destacou que a xente se está facendo máis caseira e que as reunións de fin de ano nas casas están gañando moita popularidade. Cada vez máis a xente é máis caseira, eu creo que cada vez estamos máis acostumbrados a facer cousas na casa e cousas cos amigos xa na casa e ademais pois eso, os grandes restaurantes que fan pois todo incluído, o pack. Entonces é cena, cotillón e baile. E ese baile, pois, a xente prefiere eso, ademais, en estas fechas que fai frío, é moito máis agradable xa non ter que salir, non ter que andar na calle, e a verdad, bueno, pois, é o que nos está levando. Ademais, a baixa demanda leva a moitos bares a replantearse a súa continuidade. Sí, é hacia onde nos leva, porque estamos abrindo, pero, o sea, condicionados por eso, cunha seguridade que tes a alguén, sino, é que non é unha noite que tamén nos gustaría disfrutar. Entonces, estar abertos para nada, non. Este cambio nas preferencias de celebracións está afectando a varios bares que, male abrir durante as festas, viron como a xente optaba por outro tipo de locais, deixando un vacío nos bares tradicionais.